primeiro coa de Alternativa dos Veciños, en apoio ao alcalde de Riace, Italia, Domenico Lucano. Ben, a comenzos do mes de outubro, o goberno italiano ordeou a detención e posta baixo arresto domiciliario do alcalde do municipio italiano de Riace, Domenico Lucano. Unha decisión derivada das tristemente coñecidas políticas xenófobas e de persecución das persoas migrantes por parte do executivo liderado polo M5 e a Liga Norte. O martes 16 de outubro, o goberno decidiu retirar o arresto domiciliario que pesaba sobre Lucano, pero cun precio moi alto. Ao alcalde, que continúa sendo investigado e sinalado polo goberno, prohibiuselle volver a Riace, é dicir, non ten permitido pisar o municipio no cal goberna e vive ca súa familia, traballando, eso sí, continuamente polos dereitos de tantas e tantas persoas migrantes. A historia do alcalde Domenico Lucano é mundialmente coñecida e vai ligada á loita polos dereitos humanos e á igualdade de oportunidades para as persoas que levan décadas chegando ás costas italianas fuxindo das guerras que as potencias occidentales provocan en Oriente Medio. Coas súas políticas, Lucano conseguiu transformar unha vila a piques de morrer polo despoboamento e o desemprego nun exemplo de integración. A través de recursos propios e dos fondos achegados pola Unión Europea, o alcalde Domenico Lucano comenzou un duro traballo que se traduciu na supervivencia de Riace. Procesos de compravenda de propiedades abandonadas, creación de obradoiros de emprego e de empresas cooperativas, apertura de pequenos negocios e rexurdimento de empregos asociados coa artesanía e o sector primario. Todos estes logros fixeron e fan de Riace un crisol de culturas abocado á supervivencia desde a convivencia. Necesítase vontade política para levar adiante este tipo de iniciativas. Vontade para empatizar e xestionar unha crisis humanitaria que non está a ter resposta necesaria polos países europeos. Destaca, por negativo, o caso de Italia, onde a actitude xenófoba do vicepresidente e ministro do Interior, Matteo Salvini, con respecto á política migratoria, retrotráenos a épocas de terrible oscuridade. Orden da retirada de fondos europeos para Riace, procesamentos, persecucións políticas, descalificacións públicas, ameazas a escritores e intelectuais e moito máis. En esa oscuridade, Domenico Lucano é unha luz incombustible. Por iso, é urxente e necesario que se lle exixa ao goberno italiano que levante inmediatamente a prohibición de regresar ao seu municipio, Riace, a Domenico Lucano, xa que estamos a falar dunha situación que atenda contra as libertades fundamentais dun dos políticos máis importantes na loita contra as fatalidades da crise migratoria do mundo. Por todo o anterior, se solicita esta Diputación. Facer público o apoio da Diputación Provincial á causa de Domenico Lucano e solicitar á Embaixada Italiana en España que se levanta a prohibición de volver a Riace ao seu alcalde. E segundo, instar a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado a solicitar á Embaixada Italiana en España o levantamento da prohibición de volver a Riace a Domenico Lucano, alcalde do devandido municipio. Simplemente en relación ca intervención do portavoz do Grupo Popular, que non trae nada novo, non? Un partido que está escorando a extrema dereita, como Italia, non? Italia agora goberna a extrema dereita, e o Partido Popular tamén se está convertindo na extrema dereita de España, por tanto é normal que faga esa defensa. Somos Europa ou non somos Europa? Somos Europa cando nos convén ou cando somos Europa? Porque cando nos interesa falamos de Europa. Somos europeos, la Comunidade Europea. Cando nos interesa criticamos os chinos, os outros, e hai que moito máis, os estadounidenses, a Israel, a toda esa chusma que polo mundo está dominando e sacrificando empresas, entran nos países a saco, compran as empresas e os 2 anos as eliminan para producir eles no seu lugar. De que estamos a falar? Claro, eu son político, este é un foro político. E, por tanto, neste foro, na máis que faltaba que me viñera a poñer un bozal, un portavoz do Partido Popular. Na máis que faltaba eso, non? Pero xa sabemos por onde van os tiros do... Un alcalde que está sendo procesado por actuar honestamente, por salvar vidas humanas, por instalar a familias enteiras no seu municipio que non tiña xa población, porque os italianos, igual que moitos españoles e entre eles os galegos, se van ao carajo por aí adiante, teñen que emigrar e se despoblan os povos. De que estamos a falar?
Claro que estou a falar de política seria, e este é un foro para hablar de política seria. Este é un foro de alcaldes, é un foro para defender alcaldes europeos. Alcaldes europeos, somos un Estado único ao parecer. Pois se o somos, demostrémolo. Por tanto, demagoxias fora, e, xa digo, non me extraña nada a actitude, neste caso, do Partido Popular, desgraciadamente. Desgraciadamente, non me extraña nada porque vamos a la extrema derecha española, igual que las hai ya en Francia, que as hai en Italia, que as hai polo norte, polo sur, polo este, polo oeste. Por tanto, sigo facendo, vamos, de retirar nada, en tal caso presentaría 20 máis.